O campamento Arte nas Mans, que se desenvolve en Allariz, chega á súa segunda edición. Son unhas xornadas para que esta xente nova teña contacto ca artesanía e sepa cal é a función e cal é o traballo de todo o que despois van a topar en feiras e demais feito por artesáns. Son unhas xornadas moi interesantes, moi divertidas para gran parte desta xente a primeira vez que ten contacto con traballos manuais e, é moi interesante. A verdade é que non paran durante todo o día, están totalmente metidos no traballo e, sí, moitísimo interese, é algo tamén que chama moito a atención. O campamento forma parte do programa de actividades Modo Verán Activo da Dirección Xeral de Xuventude e conta co patrocinio da Fundación Artesanía de Galicia. Reto de 30 rapaces que están durante todos estos días, ata o domingo, compartindo en esta convivencia, pero con talleres artesanais durante toda a mañá e actividades lúdicas pola tarde. Por poñer en contexto, dentro do que o Plan Estratégico de Comercio, establecíamos a necesidade desa remuda xeneracional, desa promoción cos máis novos dos oficios artesanais e por eso tamén esta colaboración, estes campamentos, como digo, de xovens artesáns. O obxectivo é promover un plan de lecer alternativo, educativo e saudable para mozos e mozas a partir do coñecemento do patrimonio natural, cultural e etnográfico de Galicia. No caso de Arte nas Mans, ofréceselles ás 29 persoas participantes a posibilidade de iniciarse en diferentes técnicas e oficios artesanais a través de obradoiros de tecido manual, tinguido de textis, de torno cerámico e de transferencia de imaxes en cerámica, tamén de bordados sobre fotografía e de marroquinería a través de obradoiros impartidos por diferentes profesionais inscritos en Artesanía de Galicia. Esta aprendizaxe de oficios artesanais complétase coa experiencia da convivencia e do desenvolvemento persoal dos participantes nunha contorna única rodeada de paisaxes naturais, o que permite amosarlle á xuventude os valores da artesanía e tamén o seu vínculo co territorio. Intentar que saia dende principio a fin, facendo a altura que queirades.